Estamos moi contentos de estar todos aquí participando neste gran mercado solidario que organiza a Residencia Domus Vic de Viveiro. Moitas gracias por visitarnos, esperarnos, facemos pasar un momento moi agradable. Comezamos a nosa actuación cantando o Brillancico na Casa dos Reis Magos. Que leva por título Navidad Pirata. Unos días
facer un popurrí navideño con villancicos das diferentes comunidades autónomas de España, onde hai un rico e variado repertorio. De procedencia estadounidense. É unha das cancións tradicionais de inverno máis coñecidas e cantadas de todo o mundo. Xa estamos no Nadal, a familia leda está celebrando noite boa, todos xuntos no fogar. Xa estamos no Nadal, a familia leda está celebrando noite boa, todos xuntos no fogar. O Nadal chegou, o Nadal
unha panxoliña inédita composta por Pedro Rodríguez e a nosa profesora de música, Marta Pérez. Leva por título Alona Portal. Son gambas e tamén pandeiros, nas rúas cantan nenos moi ledos. Anuncian festas que están por chegar, pois nace un neno aló no portal. El tempo de festa de dicha en paz, luces de cores veñen a anunciar que nesta noite boa nació outra paz, adecuando o mundo desde o portal. Chegou Nadal, chegou o Nadal, imos todos velo, non hai que esperar. A noite escura vemos luz no portal, chegou Nadal, chegou o Nadal. Chegou Nadal, chegou o Nadal, imos todos velo, non pode cantar. Unhas panxoliñas aló no portal, chegou Nadal, chegou o Nadal. Cantan as nenas e tamén os nenos, coas súas voces tamén instrumentos. Preparan bailes para festejar que nace un neno aló no portal. Son días tamén para recordar aos que nada teñen non poden soñar. Xuntémonos todos para acadar un mundo xusto de amor e paz. Chegou Nadal, chegou o Nadal, imos todos velo, non hai que esperar. A noite escura vemos luz no portal, chegou Nadal, chegou o Nadal. Chegou Nadal, chegou o Nadal, imos todos velo, non hai que cantar. Unhas panxoliñas aló no portal, chegou Nadal, chegou o Nadal. Chegou Nadal, chegou o Nadal, imos todos velo, non hai que esperar. A noite escura vemos luz no portal, chegou Nadal, chegou o Facer coa marcha da Levski, con acompañamento de percusión corporal. Moitas grazas pola vosa atención e esperamos que lles gustase a nosa pequena actuación.